Se ben os grupos da oposición apoian a creación dun carril bici que conecte o casco urbano de Ribeira coa parroquia de Palmeira, consideran que o proxecto presentado polo Goberno non é o máis axeitado, posto que non garante a seguridade nin a mobilidade sostible. O trazado non é lineal, senón que cruza a estrada aos poucos metros de iniciar o percorrido. Denuncian tamén que o proxecto suporá unha importante afección á veciñanza, coa reducción de espazos para aparcamento e a eliminación de beirarrúas nalgúns treitos, onde se atopan numerosas vivendas como a recta de Palmeira. Hai unha certa distancia entre a beirarrúa e o que son as casas, e do outro lado esa diferencia non existe en moitos dos puntos, e o que o proxecto propón é derribar a beirarrúa e sustituíla por un carril bici. Polo tanto, os veciños que teñen unha porta que a súa casa dá directamente á beirarrúa vanse encontrar con que van a pasar por diante da súa casa bicicletas que, se unha persoa practica un pouco de ciclismo, saberá que non é moi difícil en esta recta, si se vai hacia abaixo, alcanzar uns 30 km, 35 km por hora, sen moito esforzo. Polo tanto, vanlle pasar pola porta da súa casa a menos de uns poucos centímetros unha bicicleta a unha velocidade na que pode provocar accidentes casi asegurados. En materia de turismo, entenden que o trazado non conecta cos principais puntos de interese, xa que o carril bici discorrería pola marxe contraria, obrigando os ciclistas a atravesar a estrada e realizar manobras que poden supoñer un risco para a súa seguridade. Tiene que dar acceso a los puntos más visitados, puede ser la playa de Riazor, la playa de Coroso, el camping, etcétera, etcétera. Y en este caso no se cumple. Además, un carril bici, una cosa que tiene que cumplir siempre es que sea practicable y que sea fácil de utilizar. Es decir, un carril bici no nos oponemos a que se construya, pero claro, que si se construye, que sea algo que se va a utilizar, no simplemente que sea coger la subvención que nos viene en este caso del Estado o de donde sea para construir lo que nosotros queremos que hacer, sino que tiene que ser algo que realmente el ciclista opte por utilizarlo porque lo vea práctico, fácil y seguro, cosa que creemos que utilizando el margen izquierdo no se cumple. Por todos estes motivos, defenderán unha moción conxunta no pleno do próximo luns solicitando a reconsideración dun treito do actual trazado para configurar unha alternativa que garanta a seguridade, integración e funcionalidade da infraestructura. Facemos unha proposta agora mesmo que está o procedemento aínda aberto para que se poida reconsiderar unha parte deste trazado, porque queremos que se mellore ese trazado e ademais porque vai a implicar que a súa execución vai a coincidir coas obras que actualmente están paralizadas na parroquia de Palmeira e sobre todo nunha época de verán onde se pode armar un caos e un tráfico considerable.